Moi boas, benvidas e benvidos a Galiza Ano Cero, a outra televisión, a televisión que facemos desde abaixo á esquerda coa colaboración de toda a cidadanía. Benvidas e benvidos a un novo debate no que contamos con especialistas nun tema que, por desgraza, é cada vez de maior actualidade na vida de todos os cidadáns. E comezamos cunha pregunta rotunda que nos vai afectando a unha maioría de poboación. Se és pobre, és cidadá? María, por exemplo. O primeiro, decir que o caráter de especialista é como mulher migrada, remigrada, incluso do heteropatriarcado e precarizada, não? Essa é a minha especialidade na matéria, ou seja, viver em própria carne, em própria pessoa, o tema do empobrecimento e da precariedade vital. Para mim é uma pergunta muito interessante, porque para as gentes de Baladre, esta coordenação de gente que estamos em diferentes pontos do Estado espanhol, de lutas contra a precariedade, o empobrecimento e a exclusão social, esse direito de cidadania liberal, burguês, de figura autossuficiente, que através da via do emprego tem o seu reconhecimento de direitos assegurada, está totalmente ultrapassada, não dá conta de uma realidade, porque o emprego é um bem escasso e, pelo tanto, hoje em dia que a via de reconhecimento de direitos e que as pessoas que podem garantir a segurança e a liberdade das pessoas é algo que já não tem cabida quando uma grandíssima parte da população está numa situação de expulsão do mercado de trabalho. Então, a nossa proposta, a proposta da renda básica das iguais, precisamente instaura ou propõe um novo modelo, um novo direito de cidadania baseado na dignidade humana, para exercer, então, esse direito fundamental, ou uma série de direitos. Que pensades os demais? Que pensas? Pois os cidadáns terían que non rexirse por a súa capacidade adquisitiva. Os propios que son cidadáns son os pobres, non a inversa de o liberalismo francés, que a Carta de Cidadáns era para unha serie de persoas que tiñan terras, que tiñan unha serie de posibles. O resto non era nada. Eu lle daría volta a pregunta, si verdadeiramente a pobreza é a que determina a inclusión nun grupo. Obviamente, para nós se pode determinar si eres preso ou presa, eres cidadán. Si eres migrante, eres cidadán. En realidad, para que sirve ser un cidadán, non? Entón, a pregunta a mí me parece moi enrevesada no sentido de que son como cousas distintas. A pobreza ahora mesmo está condicionando tanto a todas as capas da sociedade que dificulta, non? Dá a sensación de que todos quixéramos estar dentro dese grupo de cidadáns, non? Pero é mentira, non? A pobreza é a pobreza de espírito, de humanidade, e os cidadáns, se camiñan cara a eso, pois sí serán pobres, pero verdadeiramente os verdadeiros cidadáns son os pobres, para nós. A mí me viña á cabeza algo que lle escoitei a unha muller que se achegou a Colla ao punto de información de dereitos sociais, que dicía que se non tes cartos, que non podes facer nada, que os cartos agora mesmo son imprescindibles para a vida, e que non os ten en barrios como o de Colla, pero en tantos outros do territorio galego e en moitos lugares do planeta, implica que non podes ter luz ou auga corrente, que non podes dar os alimentos e nutrientes necesarios para ti e para os teus fillos e os tes, que eses dereitos que te din que aparecen recollidos en multitude de papéis e en multitude de leis que non son quen de facelos carne ou corpo, porque non tes eses cartos os que falaba antes que che permitan defenderte nun xuízo ou defenderte diante dunha traballadora social, por exemplo, ou diante dunha administración que che nega os mínimos para a vida. Entón, volvo ás palabras que comentaba esa muller,
Aitana que dicía que sen cartos non podo facer apenas nada neste momento. A pregunta ten os seus aqueles, así formulada, aún danlle ganas de decir que a ciudadanía hai que exercela, non? Me parece un acto así como de vontade. Despois, na práctica, o feito é que a precariedade nunha sociedade tan mercantilizada, non? O que fai é precisamente ser unha especie de concentración de dificultades para unha participación en plano de igualdade no que é a sociedade. Entonces, ese primeiro impulso de decir a ciudadanía exércese, non depende de outra cousa, despois hai que matizarlo. Precisamente a legitimidade, por así decirlo, que ten un Estado social, que se autodenomina social, a súa legitimidade para o exercicio do poder é a súa capacidade de redistribución. Se esa capacidade de redistribución fracasa porque en plena crise ou recesión resulta que non é que estea incrementándose o número de pobres ou a pobreza ou a agudeza das situacións de precariedade, senón que está incrementándose o número de ricos e a concentración da riqueza. Entón, o que estamos diante é de un problema claramente de deixación de funcións no elemento nuclear de legitimación do poder nunha sociedade que se autodenomina democrática e un Estado social, non? Entonces, bueno, pues a min pareceme que efectivamente ese é o gran tema, e o gran tema é que esa redistribución non é só vía prestacións económicas, sino basicamente son os servizos básicos que hai que esa arquitectura de servizos básicos que se deben asegurar para que os que teñen menos renda monetaria, sin embargo, non teñan unha desigualdade no acceso ao que son a sanidade, a educación e a atención social que necesitan en determinadas fases ou episodios biográficos, non? Entón, ese é o tema, que efectivamente a precariedade e a pobreza é unha dificultade obxectiva na medida en que precisamente non existen uns servizos básicos e unha capacidade redistribuidora no Estado. Ao pé desto que acabas de decir, desa incapacidade redistribuidora, do aumento dos ricos, a pregunta realmente, o epígrafe do debate, vai tamén un pouco na liña desa tendencia culpabilizadora sobre o pobre. Ese 27% de parados que xa hai no Estado son, no sentido máis neoliberal do termo, os culpables da súa situación. Ese 12% de media de salario menos que ten a inmensa maioría da xente, parece que é culpa deles. Parece que os únicos que non son culpables de nada son esos 47.000 novos ricos que apareceron este ano en España. É necesario elaborar e ser constante neste discurso culpabilizador para que non haxa unha rebelión social, por exemplo. Se me permites, nada máis, para repartir o xo, pero que non é só un discurso de culpabilización, sino que esa é unha cuestión dialéctica. Na medida en que te culpo a ti, exculpo o meu. Entonces, isto opera así, desta maneira. Pero bueno, eu penso que eles traballan directamente día a día con determinados colectivos e teñen moito máis vivos os exemplos como acaba de expoñer o compañeiro, non? Pero así, a mí pareceme que os sistemas públicos, en concreto, o que eu coñezo máis, que os sistema de servizos sociais, desgraciadamente, hai unha caída no que é a calidade do acto profesional. Por qué? Pois porque hai unha concatenación de factores que poderíamos analizar, pero son bastante complexos, e que ao final o que derivan é en que a clasificación de persoas usuarias dos servizos, ao final, pois, non estamos falando de suxeitos, non? Que teñen unha complexidade
e unha humanidade inteira e non se poden dividir en cachitos e ao final pois a intervención é segmentada, é etiquetada e hai que ver en que casilla se pon a esta persoa e a partir do momento en que cruzas que ahora non se fai así, evidentemente faise mediante un sistema, pero na medida en que cargas que un determinado factor é o que describe a situación dunha persoa, o que se traslada é que ese factor é o que define a esa persoa, non? Entonces, xa non é unha persoa que está afectada por determinada problemática e tal, non, é, pois, o senteito, o drogadicto, o non sei que. Entonces, esta dinámica, evidentemente, o que fai é moitas veces reforzar precisamente o que se trataría de axudar. Ti a nivel institucional, a nivel administrativo, notas un cambio, un empeoramento nas regras do xogo das institucións nese sentido? O que sí se percibe é que comentábamos, que a calidade do que é o servizo, é dicir, do cara a cara, non? Eu penso que non pode mellorar, dado precisamente o recorte tremendo nas dotacións, o incremento de demanda, a angustia e a impotencia dos profesionais, e como xa chove sobre mollado, pois evidentemente eu creo que aí hai problemas serios que é complicado neste momento solventar, dados como están, digamos, as líneas actuais de, por exemplo, pues de recortar servizos e sin demasiado criterio desde o meu punto de vista, pero bueno, é complicado, claro. E como experimentades vos desde o traballo con colectivos, con presos, con colectivos marxinados dese barrio de Coia tan... Hai pouco escoitaba a Enrique de Castro, o cura de Entrevías, que dicía que nos anos 80 lanzaron a droga nos barrios máis empobrecidos, non? De todo o territorio, e que foi como unha pelota que lanzaron para que a xente máis maltratada, non? Nos perdéramos, e nos perdéramos no medo, na desconfianza dos nosos fillos, dos nosos familiares, dos nosos veciños, bueno, para que nos meteramos en líos, non? Nestes momentos, a responsabilidade, a culpabilización dos sectores máis empobrecidos, maltratados da sociedade sigue sendo claro. Nos estamos cansos de escoitar dende arriba e tamén dende abaixo, non? De xente que chega coas vidas rotas, dicindo que as razóns ou os porqués de estar nesas situacións, non? De privación casi absoluta é por culpa pois, dos inmigrantes, dos gitanos, bueno, do colectivo de turno, non? E digo que o din dende arriba e dende abaixo. Unha parte dese discurso, bueno, ven da repetición do eco, non? Que nos fan os medios, non? En que eso funciona así, que se ti non te se arrisga por culpa dese contrincante que é o que se senta ao teu lado nas oficinas dos servizos sociais. É dicir, eu creo que nos roubaron o sentido común de pensar que estamos así porque non lo merecemos, porque, bueno, eles teñen o poder de berralo moitas veces, non? Que a culpa de estar así e de as incapacidades individuais da xente. Iso será moita dor en persoas, en familias, os camiños que estamos entendendo e vivindo para sair desta tolemia é recuperar os espazos comunitarios, visualizar a dor e visualizar os culpables desta situación. En definitiva, é dar un paso adiante, entender a vida dende o comunitario, dende o colectivo. Nos no barrio, en Colla, algúns temos a sorte de vivir e de ver que eses lazos comunitarios aínda non morreran, non? A pesar do esforzo que levan facendo anos dende moitos lados. E creemos que entender a vida dende o común, dende a relación entre iguais, que nos dota de ferramentas e de forzas para romper discursos e tamén para ir creando outro modo de facer, non? Outro modo de entender a vida, afastado do individualismo, do consumismo e de moitos máis sismos. Eso é interesante. Viches que hai un rexurdir desa solidariedade ou é algo que sempre estaba aí latente?
Foron anos bastante duros, non? Donde as luces esas da hipoteca, do emprego, do móvil novo, do carro novo, pois cegaban moito. No barrio vivimos. Agora, eso, o azote este do desemprego, da falta de recursos xeralizada, obriga a buscar saídas e a facer cousas que non teñen nada de novo, senón que teñen, no noso caso, nun barrio que se creou nos anos 60-70, en volver a vivir o barrio, ao pobo, o territorio onde se vive como un espazo onde facer a vida, non? E a facer a vida é coidar os nenos uns dos outros, apoiarse no intercambio de alimentos, de roupa, bueno, apoiarse nos saberes compartidos. Eu creo que, por desgraza, o momento actual, pois algúns nos obrigou a buscar saídas, eso, no común. Nos espazos como o que falo eu, o que vivo, nos que tiñamos esas sementes algo vivas, pois parece que medra máis rápido. Noutros lados vai ser moi complicado volver a andar toda a rotura que se está facendo nestes momentos. Fran, como ves ti? Eu sigo pensando na pregunta do Chollo. Bueno, foi o que nos trouxo aquí. Sí, fai anos, cando fomos a dar unha charla a Benidorm sobre o SIDA e a xente que está morrendo na cadea, viña Gallizo, que era a directora xeral de instituciones penitenciarias, e eu cheguei pola porta de atrás. Sempre chego tarde aos sitios, cheguei, me sentei, se abriu o debate e nin mirar os papeles do que iba o asunto. Íbamos a falar da escarcelación de presas enfermas. E entón, ben que se estaban fixando os compañeiros no letreiriño que poñía adiante, non? Entón, me arrimei e poñía a cárcel unha oportunidade para a saúde. Vale, botei 6 meses dándolle voltas ao problema de que unha pregunta envolvente é a esterilidade absoluta. Estaba escribindo: soña las pulgas con comprar un perro y soña los nadies con salir de pobres, que algún día llueva pero la buena suerte no llueve ni hoy ni mañana, ni llovinita cae del cielo la buena suerte. Los nadies, los hijos de nada, los dueños de nadie, los nadies, los ningunos, los ninguneados, jodidos y rejodidos, que no tienen cara sino brazos, que no tienen cultura sino folclore, que cuesta menos que la bala que los mata. Es que, claro, la pregunta si son ciudadanos, si son pobres o no, es que habría que primero determinar de cuál es el parámetro del que partimos, de qué es la pobreza, ¿no? Porque la riqueza se sabe bastante claro, ¿vale? Se sabe también lo que son las armas químicas y la guerra, pero la pobreza es una especie de pasta que se difunde, ¿no? Que se utilizan distintos perfiles, que si el Producto Interior Bruto, que si la pérdida de poder adquisitivo, etcétera, etcétera. A nosotros personalmente nos parece inmoral en estos tiempos hablar de pobreza. ¿Por qué? Nosotros llevamos desde el año 87, estamos hablando de unas condiciones de un barrio, yo soy del barrio de Vite, de Santiago de Compostela, nun sitio donde non tiñamos hasta o ano 96 ningún solo baixo comercial cerrado. Botábamos 20 horas ao día na rúa. A día de hoxe temos montado un colectivo, un despacho de abogados e unha universidade popular, despois de 30 anos. Pero non sería porque viñera xente de Compostela, os sabidos, os leídos, os que saben o que é a Madalena de Proust, a facernos ver as cousas de outro xeito. De feito, digo que é inmoral porque o nivel de debate, antes estaban falando que nos coñecimos na época de cando estaba o bipartito, nos fomos a reclamarlle ao bipartito que lle deran as pensiones non contributivas ás persoas presas porque se estaba aplicando unha doutrina no Tribunal Supremo pola cal a persoa presa se lle quitaba a pensión non contributiva e se detraían os gastos de manutención. Vale, pois se lle pidiu naquel momento o bipartito, que era o BNG e o PSOE, que dera un golpe encima da mesa e que dixera que as persoas presas se lles pagaban os 300 euros. Pola contra deso, a administración o que fixo foi retirar prestacións e incluso moitas das nais que tiñan compartindo a cartilla do banco con estas persoas, por cobro indebido se lle foron retiradas. Entón, levamos anos de precariedade, levamos anos de exclusión, de mortes, de torturas, de xente que non tiñan nin tan siquiera o servicio social máis básico. Agora, que hai algúns que están perdendo os seus beneficios e os seus privilexios, se abre o debate, na baixo e na esquerda. Sí, pero abaixo está el subsuelo, a esquerda, e logo debaixo dese subsuelo hai outro subsuelo. Por exemplo, elementos de debate. Por exemplo, se fala desde a esquerda, se fala da produción, se sigue falando con argumentos marxistas, se sigue falando do pleo no emprego, cando non se fala de egoísmo, de insolidaridade, de decrecemento. Eu moi pouca xente lle escoito falar de decrecemento.
a ver por que hai que medrar máis, de redistribución, de patriarcado, que é o elemento principal que aquí a compañeira seguro que non é un dos elementos principais, e, por exemplo, da elitización. Nós temos unha universidade popular e o que lle pedimos a xente cando chega ali que colla a súa licenciatura de Dereito ou de Psicología e a queime diante da praza da universidade. Porque aquí todo o mundo quere ser algo e os máis solidarios queren que sean algo tamén os outros. Pero eso é esmola. E Juan 23 dicía, era un papa, que a esmola non é xusticia. Entón, chegamos un pouco tarde ao debate. Si este debate, non o digo por o que estamos facendo aquí, se o debate da esquerda vai a coller os principios máis básicos que se perderon polo camiño, estamos de novo volvendo a perder. Se volverá a dicir que o que queremos é pleno emprego en Galicia, que queremos que haxa máis produción, e verdadeiramente o que a pobreza se genera porque hai riqueza. Un tipo de riqueza moi en particular. En lugar de celebrar o Día contra a Pobreza, celebremos o Día contra o abuso de riqueza. Podíamos estar toda a noite falando das distintas formas de pobreza. Sí. Sí, eu quería facer un apuntamento porque precisamente entendo que esa criminalización ven precedida dunha espectacularización da pobreza, non? E vemos como agora determinados programas televisivos fan auténtico, en fin, non? Circo de como viven as persoas empobrecidas, de quais são as situacións en barrios, pero dun xeito moi estigmatizante tamén, non? Paternalista. Efectivamente. E pola contra, ainda que Fran colocaba que a pobreza sabemos, que a riqueza sabemos onde está, pero o sea, datos, informes, investigacións, sinalizar onde está esa riqueza, en mans de quen, ainda saía recentemente na prensa que son 30.000 familias, se non me equivoco, no Estado español, que detén unha cantidade inxente de recursos, non? Entón, para nós é moi importante, desde as xentes de Baladre, moi importante desplazar o foco, non? Das persoas empobrecidas, das persoas excluídas, o sea, por suposto, visibilizar a dor, porque iso é algo moi importante, comentaba Diego antes, sacar a fora, sacar a luz, denunciar aquilo que o capitalismo, o sistema quer esconder, quer barrer para debaixo do tapete, é algo que é unha responsabilidade dos colectivos que estamos pola transformación social, mas tamén colocar o foco na riqueza, onde está quen concentra nas súas mãos unha riqueza, recursos que son producidos socialmente e onde moita xente participa. Eu creo que ese era un elemento que quería colocar aquí, porque a produción social da riqueza é algo que entendemos que é moi necesario colocar en riba da mesa, e como se ven apropiando estas grandes fortunas e estes monopolios, tanto de saberes, de recursos naturais, de recursos económicos, os traballos de cuidados, non? Antes falábamos do emprego como vía de reconhecimento de dereitos, falou Fran tamén da produción, e a produción precisamente se beneficia da plusvalía duns traballos e dunhas tarefas de cuidados que históricamente as mulleres vimos desenvolvendo, non? Pola división sexual do traballo, e que neste momento, a máis de desmantelamento de servizos públicos, dunha serie de tarefas e de servizos dedicados á atención, ao cuidado das persoas, pois recai ainda máis, non? Entón, xa non é só a expulsión do mercado de traballo, que tamén acontece, e cada vez situacións de maior vulnerabilidade e explotación no mercado de traballo, para algúns segmentos máis, as mulleres migrantes máis todavía, porque son elas as que se ocupan, non? Dessas labores de cuidados, muitas vezes, unha vez que as mulleres galegas ou españolas entraron no mercado de traballo, se externaliza, non? Esas tarefas e se xeran esas cadeas transnacionais de cuidados, e entón esas mulleres no emprego do fogar, etc., nunhas situacións de maior precariedade ainda. Mas aí tamén estamos falando de precariedade vital, é dicir, de tempos, de proxectos de vida, de seguridade, de poder desenvolver unha serie de potencialidades e de exercer eses dereitos de cidadanía, non? No momento en que esas tarefas recaen e que a sociedade se desentende de algo que é necesario para o mantemento da vida e do benestar das persoas. Entón, a nós parece-nos que a concentrar, colocar o foco na riqueza e, portanto, que transformar citas, non? Como día de combate á pobreza, como día de combate, de luta contra a riqueza, é algo moi necesario. Claro. Co muller pasa ademais cousas paradoxais, como que aparte de cambiar o Código Penal cara unha criminalización, por exemplo, do caso do aborto,
pois parece que se culpabiliza tamén pois, a quen opta por esa decisión e o discurso vai cara a que, bueno, pois como nai tes moitas oportunidades cando actualmente prácticamente non existe ningunha lei, ningún beneficio económico que fomente a maternidade, non hai no traballo, ninguén te contrata se estás embarazada, e isto me imagino que as mulleres inmigrantes pois, o vivirán con especial maior crudeza. Sí, claro, con maior crudeza, porque além de sustentar a vida acá, desenvolvendo essa série de tarefas das famílias aqui, neste território, também fan-nos nos territórios de origem, não? Através ou bem colocar os cuidados em mãos de outras mulheres e logo com o aporte econômico que supõe estar sometidas a essas situações de explotação e de precariedade. Mas eu entronco isto que colocavas, não? Essa criação do inimigo interno, e antes alguns discursos iam por aí, portanto, eu entendo que de criminalização de determinados setores e criação de um inimigo e governo de povoações, não? Aí dirigimos o foco e dirigimos a repressão, porque, a fim de contas, falar de pobreza também é falar de violência estrutural e violência dos corpos e forças de segurança cara a gente que é mais incômoda nesse sistema, não? E eu penso que por aí vai essa ofensiva nacional católica da direita mais recalcitrante, não? Com a reforma do Código em geral, e aí entram uma série de aspectos que creio que se podem abordar aqui com mais atenção, mas o caso dos direitos sexuais e reprodutivos claramente íamos por aí, não? Agora há um detraimento da economia, as mulheres outra vez no setor privado para fazer-se cargo desses trabalhos e a resolver o problema demográfico, verdade? Quando aí vemos o desmantelamento de serviços públicos, toda uma série de medidas que não para nada facilitam desenvolver uma vida conciliando, ou, ainda que tenho minha opinião respeito à conciliação, não? Mas sim atendendo essas tarefas, colocando as necessidades dos menores, das pessoas maiores, das pessoas com situação de dependência e nós mesmas, não? Do nosso projeto vital, essas políticas estão indo abaixo, já eram claramente insuficientes e, pela sua contra, se aprova, como em Galiza, uma lei de família, que é uma lei claramente ideologizada, não? Colocando a família, que é essa instituição patriarcal, onde se exerce violência e onde se exerce disciplinamento, como bem a proteger, não? Quando vemos que todo o aparelho de medidas vai noutra direção, que é desmantelar as possibilidades de desenvolver a nossa vida com liberdade e com seguridade. E, Fran, tamén no caso dos colectivos de presos e do caso do colectivo de enfermos de SIDA, que afecta especialmente os presos, tamén o endurecimento do Código Penal e toda esta estigmatización pois, que se dá cos presos con problemas de enfermidades mentais, etc., que o que imos ver cando se aprobe o novo Código Penal, non é tan peor, o sea, que o problema é que nos, o sea, repito, nos parece inmoral no sentido de que, pues, por exemplo, no ano 95 o pico máis alto de persoas con VIH con transmisión de vía parenteral en toda Europa estaba no Concello do Salnés, de toda Europa, incluindo Francia, Londres, etcétera, etcétera. Esa famosa xeración perdida de esos reportaxes que salieron na televisión nos nosos barrios non é que se vivira, sino que era unha cousa fundamental. Nos temos un grupo que estamos plantando un bosque grande e cada árbol se corresponde cun home, con unha muller que falleceu antes dos 25 anos. Onde que estades? No Val do Dubra, vale? A fundación se chama Sen Esquencer. Entón, é unha parte un sen esquencer activo. Entón, un dos días que estamos plantando os últimos árbores, o último foi dun rapaz que falleceu aquí no cuartel da Guardia Civil en Arteixo, Diego Viña, que está aquí a súa familia vendo este debate, aforcado cos seus propios pantalós. Cando acabamos de plantar os últimos árbores, nos sentamos nunha pedra a fumar un pitillo, a ver cal era a sensación, e a sensación era arrepiante, que de memoria unha persoa de non máis de 50 anos que non pasara pola guerra civil nin por ninguna outra guerra
de África ou de por calquer outro sitio, eu de memoria plantei 85 árbores, de memoria, nomes e apelidos. Creo que eso é demasiada violencia estrutural para manter dentro de unha persoa. Ahora mesmo, eses 85, como non poden volverlos a matar, sabes, non están nas estatísticas, vale? Entón, que é o que se nota? Se nota que para nós é unha ventaxa, que ese pobo que estaba debaixo do embalse, vale? O sea, o encoro, ora se estaba leirando, o pobo sigue aí. O sea, hai un programa en Valencia que se chamaba, era a Cárcel de Mulleres Xitanas, vale? E explicaban as propias mulleres, eran xitanas, mulleres, acompañando as persoas presas, eran o último escalafón de todas, e nun debate con elas dicían que a nós, cada vez que nos xuntamos, se nos ve, por eso de Galeano, los nadies. Aquí, ahora que a crisis está empezando incluso a debatir estas cuestións. Pero o problema estrutural está aí. Por exemplo, socialmente vencellamos os pobres cos delincuentes. Se vencella, non? O sea, o rico ata agora non se lle vencellaba con unha persoa delincuente. Por qué? Porque se sabe que se tes fame, acabas tendo que roubar para comer. Bueno, pois hai un capítulo do Código Penal que establece os delitos contra a propiedade, que son delitos de roubo con forza nas cousas ou delitos de furto, que unidos todos os delitos xulgados, sentenciados e condeados en precarias condicións, que iso xa sería outro elemento a falar, non son nin o 4% do procedimento do caso Nós polo señor Urdangarín. Entón, nós o que estamos vendo é que sí que se está sumando máis xente ao que gritamos nós. Non pode ser os pobres na cadea e os ricos no poder. Tampouco quere dicir que estaría ben o debate de que nós o que queramos é furtar a riqueza. Vale? Pero non estamos preparados ideolóxicamente para dicir que pobre, en realidad pobre, é quen non ten ninguén ao seu lado, que non ten pai ni nai, que non ten sentimentos, que non ten lembranzas, que non sabe distinguir un viño bo de un malo. Eso é unha persoa pobre. Pero no término económico da palabra pobre o que ten carencias estruturais. Non? Entón, bueno, pois cantos máis pobres seamos mellor, como en Viridiana, non? A cea dos pobres. Pois ao fío diso que acabas de dicir dese eslogan, tanto o ministro Montoro que bueno, ven de utilizar ese tipo de terminoloxía que xa se está a facer tan habitual no goberno, de que non baixaron os salarios, sino que moderaron o seu crecemento, e despois tamén outro ministro, Arias Cañete, soltou aquelo de que aquí se vive mellor con menos, de que estamos moito máis alegres agora que estamos en crise. E, bueno, dáse a circunstancia de que este ministro Arias Cañete, pois na súa declaración de bens de 2011, ten ni máis ni menos que 5 pagadores, o seu soldo de deputado, aparte, recibía 95.000 euros anual no exercicio de abogacía, 22.500 euros do Consello de Administración de Empresas, 24.700 do Partido Popular, 6.500 como trienios, ademais ten 4 vivendas, 7 vehículos, 2 coches de coleccionista. Que vos parece isto? Que mentres se asilizan os trámites para os desafiuzamentos, se desprotexe a xente que está de aluguer, por exemplo, pois eso, hai outra xente como Cañete, pero temos moita xente máis con máis capacidade, como a Mancio Ortega, ou como a súa filla, ou como os donos de Azcar ou de Mercadona estes días, que poderían pagar os alugueres de, non sei, de Galiza, do Estado español, de Europa, durante varios anos. Pois eso, mentras a maioría sufre a violencia, xa non, a última violencia é esa, que te tiren da túa casa, pero as anteriores violencias son pois ver que te cortan a luz, que te cortan o auga, ver que non podes pagar a comunidade, que eso xera un montón de problemas coa xente que ves a cotío, es decir, cos teus veciños, que xera tamén problemas co teu caseiro, que tes que lidiar con el alongando os pagos, dicíndolle que vas a intentar trampear cun traballo que non vai vir ou que non abonda, ou que estás agardando por unha axuda que nunca vai chegar e que os servizos sociais non te documentan que xa denegan. Bueno, pois mentres uns
Estamos nesas, pois outros, o que dicía ao comezo, poderían estar pagando os alugueiros durante anos e para moita xente, non? Comentabas antes o da chegada da droga aos barrios, pois como un elemento premeditado, non? Credes que esta crise, facendo un paralelismo un pouco inexacto, pero credes que esta crise foi premeditada de algún xeito para acabar este tipo de situacións, para destruir o estado de benestar ou eliminar a clase media, alén das teorías conspiratorias que pode haber sobre isto? Houbo unha certa intencionalidade ou se aproveitou ben iso? Que vos parece? Hombre, eu o que diría, as cousas, os procesos igual, a veces hai que xulgalos polos resultados, non ter teorías conspiratorias, pero sí que como resultado de todo este proceso o que se está dando é unha transferencia masiva de recursos financeiros desde o sector público ao sector privado. Eso podese contabilizar e eso é resultado obxectivo do que poderíamos nun determinado momento decir, bueno, pues o proceso entendido no seu conxunto. Non sei se se pode pensar ou non en alguna mente que deseñou isto ou non. Eu aí non son quen, non sei, non teño fundamento. O que sí, insisto no aspecto que decía ao principio, toda a legitimidade que pode ter un Estado como o Estado no que vivimos, precisamente ven da súa capacidade de asegurar condicións de vida en determinado nivel de condicións de vida a toda a población, é dicir, a súa actividade redistribuidora. Ahora que citabas eses exemplos de doble linguaxe ou de doble moral entre o discurso que se dirixe á población en períodos de crisis e a propia realidade do discurseador, non? E eses contrastes tan escandalosos. Chama a atención que nesa mesma data, prácticamente, o propio FMI lle decía ao Estado que había moito percorrido aínda para incrementar os impostos das grandes fortunas. É dicir, que o escándalo, por así decirlo, é aínda maior. E hai un aspecto que non saiu no que decíades, está implícito. Para mí pareceme que tamén aquí, durante a época gloriosa dos 2000 e a entrada no euro e tal, houve un importante cambio cultural no que é a valoración popular sobre a riqueza e a pobreza. Eu penso que non foi positiva, precisamente, no sentido de que, e aí hai un traballo que facer polos movimentos sociais, polas persoas que de alguna maneira reivindican unha realidade alternativa, non? E é que está empezando, ou calou con bastante forza a idea do rico como vencedor, non? Como triunfador, como rodeado de valores positivos. Mentras que antes había sobre a riqueza unha sospeita, non? Parece como se invertiran os papéis, no sentido de que precisamente ahora a sospeita está na pobreza. E ese cambio, eu non sei se igual vou demasiado alá, eu vexo que coincide, non, coa eclosión das televisións privadas e todo isto, que a mí pareceme que eso ten unha determinada influencia nesas estructuras básicas de xuizo sobre a realidade, que podríamos decir, non? E, bueno, pues, non sei se percibides a mesma cosa. Quizáis agora, no momento en que a crise exacerba a desigualdade e se empezan a vivir situacións dramáticas, como as que relatábades, volve a haber polo menos unha oportunidade de facer unha relectura crítica de todo isto que foi pasando, non? E de toda esta mutación na capacidade de enxuiciamento ético popular, non? E coincide, evidentemente, pues, como o caso, pues, personas que son todo un paradigma, non? Como pode ser Urdangarín, Bárcenas, etc., non? Que, bueno, pues, que poden ser precisamente o detonante ou algo que coaxuve a posibilidade dun
dun retomar, digamos, os criterios de xuicio sobre esa dualidade riqueza-pobreza. Bueno, non sei se é un tema interesante. É moi interesante, é como esa teoría de Owen Jones de como os medios de comunicación inciden nesa criminalización da clase obreira. A ti tamén che parece que os medios de comunicación teñen un peso específico nisto? Bueno, antes saí o tema da estigmatización polo fracaso, ¿no? Polo fracaso social, é dicir que o fracaso social automáticamente se lle pon a sospeita de un comportamento determinado e a continuación ven xa a etiqueta e despois ven o estigma, non? Ven un proceso sucesivo. Pero creo que o que eu insistía antes é que eso queda agravado pola exaltación do triunfador, non? A ideoloxía do triunfador, que entonces precisamente é o contrario. Aquí, pues, supoño que terá moito que ver pues, a maneira de entender a cosmovisión igual que se transmite incluso pues, a través de determinado tipo de cinema, etc. ¿no? É dicir que, bueno, pues sí, evidentemente pode haber eso que comentas. Non sei como vedes vos. Eu quixera apuntar que, bueno, que xa que parece que se fala de sentimentos e de poesía e que eso non está vencellado cas cuestións técnicas, bueno, pois o digo para os que nos están escoitando, se puderamos trasladarnos a 20 anos atrás, o señor Reagan falaba co seu xefe do Tesouro americano falando do crecimento exponencial perpetuo da economía. Canto máis se producira, máis iba a consumir. Hubo outros teóricos que dixeron, señores, temos que intentar establecer unha serie de equilibrios, vale? A isto vamos a chamar o benestar, vamos a intentar, bueno, pois, que existan unha serie de condicións hipnóticas para que nos dé a sensación de que nos vai ben. E vou poñer un exemplo. Cando se falan estes días nos bares que verdadeiramente as grandes universidades onde se din as cousas de verdade, se dicen frases como se daban créditos a tutiplén, se mercaban cousas, compraba o coche ca casa, eran tempos de bonanza, eu podía coller e ir a Canarias a traballar. Se fala dese elemento, non? Como que ora eso se perdiu. Vale, pois, por exemplo, ao noso grupo poblacional eso non lle tocou. A nosa xente, ora, temos unha ventaxa, non temos hipotecas. Non temos 2 coches que pagar, nin tan siquiera un problema co máster se hai que sufragalo, porque o grupo poblacional son vivendas de protección oficial, perfil de traballo estos 16 anos, con problemas de alcoholismo na casa, consumo de sustancias estupefacientes e pérdida de toda a posibilidade de realizarse na vida como non fora comprando un coche de segunda man. Pero, curiosamente, ese elemento, que sí que está aí, que sí que lle afecta a outra parte da sociedade, agora, cando fai a crítica, non fai unha crítica de verdad. O sea, quere volver a ter a capacidade adquisitiva para volver a comprar de novo a casa. Incluso hai algún que era para partir a cara e dicir, non, agora están moi baixas, así aproveito, non? E recompro 2. Sí. Pero vamos a ver, si eso é un problema de que precisamente o Estado, para facer funcionar a determinados elementos da población, dá esas digamos, premios recompensa. A Segunda Guerra Mundial se produciu porque Alemania debía, tras a Primeira Guerra Mundial, unha parte considerable de cartos. Ascendeu ao poder o señor Adolf Hitler, vale? Porque a sociedade alemana se sentía traicionada porque lle estaban sacando a súa riqueza. Que se hai unha parte interesada en esta cuestión da crisis, só hai que ver Intereconomía, o señor Jiménez Los Santos, para ver que non son o PP, son a extrema dereita, que non son liberais, non son os que pensan en que ten que facer un convenio con os Estados Unidos, son os que pensan de que ten que haber unha orden feudal e xerárquica, e se ve que todo o tempo están falando dunha serie de privilexios que só eran para eles. E para rematar, non é falar por falar, si cando se daban estes elementos de liberalismo que casi parecen do Obama, si ti podes, pero podes o qué? Vale? Que é vivir ben? Pois, por exemplo, nos préstamos, vamos a utilizar a inteligencia. Nos préstamos, alguén coñece alguén que pedir un préstamo para
comprar unha casa máis barata que quería e a outra mitade darllela ao seu veciño para que este poidera estudiar ou unha muller poidera acceder a outro nivel de estudios. Non, se gastou íntegramente no de un. O de compartir. Estes días salía no xornal A Voz de Galicia de que había un paisano e era unha noticia da prensa que quería compartir a súa habitación de casas. O sea, a xente ten casas, pero se comparten as habitacións que están baleiras, as plazas de garaxe. Eu coñezo que ten unha plaza de garaxe que é tan grande como este estudio. O de legalizar, cando esa xa é, aos galegos aí sí que non temos perdón de Dios. Cando se empezou a falar do Estado Schengen e logo se empezou a cortar visados e se empezou a falar da xente do Peñón, non saliu a xente a dicir este é o meu pasaporte. Rapaz, eu te dou traballo. De feito, a xente non quere dar traballo porque ten medo. Ora, toda a culpa son dos migrantes. E a última, de perseguir. Ti sabes quenes foron os que meteron na cadea moitos dos pobres? Outros pobres. E era moi curioso. Unha vez, nun 25 de xulio, estábamos sentados na Carballera de San Lourenzo, así, e de repente saliu un rapaz correndo e se levaba un bolso. E entón un berrou, a ladrón, a ladrón. Eu o rapaz o coñecía, caeu de fuciños diante miña, e eu me permanecín así, e mirei os ollos, e sigo correndo. Era como a caza do raposo. Se foi casi todo o grupo que estaba ali sentado. Era un grupo ideologizado porque o 25 de xulio. O colleron e lle deron unha somanta de hostias. Cando volveron, me tocaba dar a min a charla no Galeuzca. E lles dixen, e se chego a berrar o especulador, o fascista, saldríamos todos correndo detrás da persoa. O sea, digo que esta crisis o que ten que servir é tamén de autocrítica de dicir, nos poñemos na posición que les queren, con menos necesidades, máis autoxestionados, con máis solidaridade, con menos patriarcado, eso que les chaman crisis sería os seus problemas productivos, desde logo non os nosos. Pois quería tamén colocar unha cuestión. Entendo que a acumulación por despossessão é um mecanismo de engrenagem do sistema capitalista e se puxo de manifesto, não, pelas situações que comentamos antes, de como estamos a ser desposseídas, da vida, já diretamente da vida, das possibilidades de uma vida com dignidade. E por isso mesmo entendemos que abrir brechas no sistema capitalista para gentes que estamos nessa posição de luta, não, de destruir o sistema, entendemos que estamos dentro dele e que há que buscar mecanismos para dentro ir cerrando brechas, não, ir cerrando fendas, é necessário, não, e por aí se orienta a proposta da renda básica das iguais, que depois vamos a ver se nos dá tempo de comentar, não? Mas que essa estratégia de luta, essa ferramenta de luta tem que ser orientada a colocar necessidades, as necessidades básicas, a cobertura dessas necessidades como no centro da nossa ação política, não? Porque a verdade é que, em contraste com outras estratégias de luta mais clássicas, não podemos pensar nesse sujeito revolucionário não sei, teorizado, não? Ou idealizado, quando a gente está passando por todas estas situações que antes mencionávamos aqui. Então, partir do agora, de como gerar participação, e sobretudo de como fazer a reflexão e internalizá-la de que viver dignamente é um direito, como tem uma campanha a Oficina de Direitos Sociais de Coia, não? Então, queria colocar esse elemento antes de seguir com a próxima. E para vos, disculpa María, para vos quais son eses puntos sangrantes que fican xa agora que iniciamos a recta final do debate que ficaran? Bueno, pois os puntos sangrantes, pois obviamente teñen que ver con medidas diseñadas desde as altas esferas. Antes de eso dicir que, bueno, que obviamente me temo que remataremos todos e todas na cadea. Neste caso non nos veremos porque vos estaredes no módulo de mulleres e no de homes. Remataremos antes de eso todos e todas nos cursiños do INEM, vale? Aprendendo cousas absurdas. Todos na casa dos xogros, vale? Na cociña económica, no ropeiro. O sea, temos moitas opcións antes de que se siga apretando todo isto. E canto, bueno, o único positivo que ten a crisis a este respecto é que, bueno, se sufrimos máis, se expande esa presión, bueno, pois, e se hai máis xente na rúa,
se vai poder entender o conxunto, non? Cousas que dicíamos no 87 de abaixo os muros das cadeas, hoxe en día están no seu contexto, non? E cousas así puntuais, bueno, pois o colorario sería inmenso, unha que bueno, antes de vir para aquí me chamaron por teléfono de que estaban moi preocupados por ela, é unha cousa xa pérfida de todo, que é, bueno, se sabedes que as persoas que toman medicación polo tema do VIH, pois se considera unha medicación hospitalaria, bueno, pois o decreto aprobou o 19 de setembro, fala de o pago dos 10% ou de que se paguen por envases, non? Xa nas cadeas se estaban dando medicamentos xenéricos nunha medicación moi específica, donde podes tomar ou 12 pastillas no xenéricos ou 2 pastillas no Targa, non? Que é o tratamento antirretroviral. Bueno, pois se lles vai a pasar factura por estas cuestións. A crítica que fixemos este fin de semana é que antes deso as persoas consideradas sin papéis, que é un lenguaje mezquino e ramplón de todo, bueno, pois que estas persoas levan 2 anos sin ser atendidas nos centros. O sea, temos varios compañeiros que teñen que ir a diálisis e van a urgencias, levan un libro e teñen que ser atendidas ali se hai algún médico que fai obxección de conciencia. Entón, a nivel sanitario se está morrendo xente, se están perdendo eses requisitos. A nivel máis global, represión, a modificación do Código Penal. Se está indo a planteamentos de a lei do talión, de varios delitos supoñen unha condea. Estos días se está falando da doutrina Parot, e o que nos explica é que o Código do 95 sí que permite o que é o cumplimento das penas en réximen de cadea perpetua actualmente, pero ainda van a seguir máis. E bueno, a outros niveis estamos tendo problemas dos propios movimentos sociais. Nos, como colectivo de Nais contra a Impunidade, toda a colectividade de familiares, por exemplo, de Diego Viña, ou a súa irmá, a súa prima e a súa sobrinha, ahora mesmo están procesadas, máis 10 persoas, eu estou tamén procesado, por un delito contra o honor do Estado, contra a Guardia Civil, simplemente pola expresión, abro comillas, a Guardia Civil tortura e asesina. Vale, vai ser unha causa penal, para nós é un elemento donde, se acabas procesando o irmán dunha persoa que falleceu, pois habría que procesar a señora do cuadro de Guernica coa lámpara, etcétera, etcétera. Entón, bueno, pois iso, que nos vemos na cadea, que sempre estuvimos ali, nós xa sabemos o que é a sala de espera, e, bueno, cando teñamos moito tempo no patio, mellor nos deixan facer a televisión talego año cero, vale? Diego. Ás veces se fala deste momento como unha oportunidade, non, para que nazan ou para fortalecer redes sociais ou movimentos sociais. Nos o que vivimos, o que levamos vivindo dende hai tempo, é que esta deriva que levamos cara a intemperie absoluta, non? Cara ao solar no que nos van deixar sen nada, sen pensión, sen sanidade, sen educación, sen prestacións sociais, non é o mellor escenario para artellar loitas dinámicas dende as que responder, non, a esta ofensiva do capital ou do poder. O dicimos porque no barrio estamos desenvolvendo loitas ou buscando camiños para sair desta historia, sempre centrándonos no mundo dos servizos sociais, e temos moi claro que canto peor estamos ou canto peor este a xente, máis complicado é, máis difícil é artellar estrategias a longo prazo, ter a serenidade de buscar os mellores camiños para explicarse ou para chegar a ir facendo outro mundo. Me explico, cando os teus problemas son, pois antes falaba deles, pagar a vivenda, darlle de comer aos nenos ou pagar, mercar a bombona de butano, eso é moi complicado, que che deixe espazo na cabeza para eso, para organizar unha loita política que ten que pensarse máis a longo prazo, ten que buscar alianzas, ten que buscar unha intelixencia, unha creatividade
que o pouco espazo que nos desa a veces o traballo de merda que temos non nos lo permite. Entón, ás veces semella que é un insulto dicir que este momento é unha oportunidade para facer o mundo de outro xeito. E despois, por outra banda, tamén está a parte de que nos din que se está a desfacer o estado de benestar, eso, que estamos perdendo o estado de benestar. Eu non sei, en Galiza algo vin coñezo de Euskadi ou do que falan nos países nórdicos, aquí non había ningún estado de benestar, aquí había unha cutrería que cada vez é máis cutre, non? A risga era unha merda antes, o segue sendo agora, as pensións non contributivas son de 347 euros que me digan con quen vive con eses cartos, a política de vivenda non había e non a de vivenda para xente non a hai. A ver, non sei quen nos quere contar o conto de que o estado de benestar se está caíndo. Aquí, eso, que en Galiza, como en Extremadura ou como en Andalucía, vivíamos na cutrería e cada vez viviremos máis nela. En esa cutrería é moi difícil ou é máis complicado organizar eso, as respostas, porque as forzas van ser menos. Hai un tema totalmente diferente, pero a mí gustaríame, sí, traelo aquí tamén. Pareceme que como resultado de non deste proceso último de crise, recesión, sino un proceso de máis longo alento, de máis duración, o resultado final é que temos un país territorialmente dislocado. E me parece tamén importante decir, antes apuntaba o tema dos estereotipos riqueza-pobreza, tamén é un estereotipo rural-urbano, non? E neste momento a situación de illamento, de exclusión, de despoboamento que están sufrindo lugares da Galicia rural que teñen unhas capacidades productivas infrautilizadas tremendas, é un suicidio colectivo, é dicir, é unha situación totalmente absurda que como as dinámicas do sistema levaron a concentrar a población en determinados núcleos por necesidades do aparello productivo, expulsando xente sistemáticamente das comunidades rurais, e agora atopámonos con problemas sociais irresolubles, cando resulta que igual a solución, claro, agora é un pouco demasiado tarde, pero sería ter unha visión máis de futuro no momento en que se aceleraron todos aqueles procesos de expulsión reforzados ideolóxicamente con estereotipos sociais sobre o que é guai e o que é retrógrado e sobre o que está moi ben e sobre o que é vivir ben e sobre o que é vivir mal, expropiando a xente, renunciando incluso ás súas posibilidades de ser dono do seu pequeno destino, pero dono de seu, ou dona de seu. A mí pareceme tamén un tema moi interesante a hora de ter unha visión estratégica do que serían políticas sociais de inclusión social en Galicia, que ter en conta este aspecto. Esa é a estrategia que a ti che parece máis viable como solución? Non digo que sexa a estrategia, digo que un dos aspectos estratégicos a ter en conta. A mí pareceme que... Que outras estrategias verías factibles? Evidentemente, o máis importante sempre que se fala deste tipo de políticas é fortalecer os servizos públicos básicos e ter unha rede de calidade de servizos públicos que son os que igualan e os que teñen unha capacidade igualadora. Despois está, digamos, os sistemas compensatorios específicos dirixidos a colectivos específicos, pero se non hai unha dimensión crítica e unha calidad crítica no que é a rede de servizos públicos básicos, a mí pareceme que a estrategia transversal, é dicir, que o factor inclusión social, o factor igualación, o factor cohesión social, transversalmente informe toda a acción de goberno, a mí pareceme que é o aspecto crítico e fundamental. E sobre eso podríamos construir máis debate e tal, e despois falar de cousas máis específicas, pero pareceme que eso sería moi importante. Eu sí que discrepo de Diego num elemento, ainda que entendo que falar de oportunidade nessa situación non tan grave, na que se atopan tantísimas persoas, é igual fora de lugar, mas sí que me parece que a situación requiere entender que
não há outra alternativa, se não é desde o apoio mútuo, se não é, ou seja, um elemento do capitalismo para apuntalar-se também é romper a comunidade, e assim foi, e o caso de Galiza é muito claro, as comunidades rurais, no urbano, a metrópole já é a loucura que todas conhecemos, pero agora mesmo essa situação que fomos esboçando antes nos coloca num cenário de que, ou com outras, como diz uma amiga nossa, Manolo Saiz Bayona, ou com outras, ou a nenhuma parte. Não há alternativa se não é desde o apoio mútuo, desde a cooperação. O princípio do debate colocava a necessidade de pôr outros valores em riba da mesa, e quando falamos de direito de cidadania, e desde a economia feminista e desde esses planteos, o tema da interdependência em oposição a este paradigma autossuficiente, entender que todas necessitamos umas de outras para sobreviver, para manter a vida, e que é elemento básico para a cooperação, e logo a vulnerabilidade. Somos corpos vulneráveis e estamos sometidas a situações de enfermidade, de necessidade de cuidado, de ajuda, de apoio, a muitos níveis, não só no biológico, mas também no emocional, no psicossocial, etc. E isso sí que me parece uma oportunidade para fortalecer a um único jeito que temos de enfrentar esse monstro que é desde a comunidade. Porén, non obstante, ninguén está a falar diso, agás os movementos sociais ou os movementos alternativos. Non sei se coñecedes algún proxecto político que fale do decrecemento ou da solidariedade, pero real, non vista como caridade, que é un pouco que se está a fomentar realmente, bueno, antes dicías, pois, nos programas de televisión, etc. Vai cambiar algo? Credes? Nos, nese sentido, somos moi optimistas, no sentido de que xa polo mero feito de... Hai unha palabra moi bonita que é a conciencia, que é unha cousa que está dentro de nós, non? Chegar a ter a visualización sobre cal é o teu problema. Para nós, o feito de que se este devolvendo a imaxen daquelo que era o invisible, o que non se visibilizaba, toda esa serie de problemas, o que nos está permitindo, pois, polo menos, situarnos nun rango na sociedade. Falamos fora de que para unha persoa de África a nosa pobreza para eles é riqueza, e incluso nin se... O problema é cando algo non se pode ni siquiera visibilizar socialmente. Para nós, non confiamos que haxa un cambio de política legislativa criminal, nin social, nin de cohesión, que é unha palabra que mencionaches ti, que non saliu en todo o debate, que é unha gran palabra que valdría, sería o título que lle daría, destruímos a cohesión, sabemos o que é a cohesión social, que moitas veces se din así. Pero houve cohesión social en algún momento? Non, eu non creo, pero polo menos o concepto de que se este falando, o sea, que xa non se sepa ni siquiera polos políticos o que é a palabra cohesión, vale? Desapareceu da xenda política. Sí, que é un avance ideolóxico. Para nós, o que sí nos parece é que para precisamente seguir esa a premisa dos movimentos sociais, que son movimentos, van avanzando, e os políticos o que creen é que teñen que acceder os partidos políticos creen que teñen que acceder ao poder e xestionar o poder, e os movimentos sociais están dando a lección de que o que temos é que empurrar ao contrapoder, vale? Pois os poucos políticos que o fan, como o alcalde Marina Leda, que se meten nun supermercado e sacan todo para fora, pois son tachados polos seus propios membros do seu partido como tolos ou como tolas, non? Como Mariana Pineda, non? Entón, a nós o que sí nos parece que é unha cuestión sustancial, un elemento que dixo a compañeira, de que sí que é un momento de debatir e de aunar, e segundo, desde logo, non pasa... non se vai a producir un solo avance se desde os que están concienciados e as que están concienciadas non hai un plantexamento crítico. O sea, a min un banqueiro me dá igual que teña unha conciencia sobre o que é a renta básica, do que ele entende sobre progresar. Pero como se empeza a utilizar ahora casi unha letra de García, non? Abaixo, e de pé, e á esquerda, non? Bueno, pois
desde a esquerda non se pode seguir con plantexamentos deste carizo. Eu falaba antes que eu coñecín a él o día que fomos a plantexarlle a Anxo Quintana como vicepresidente da Xunta de Galicia que se estaban quitando as prestacións non contributivas ás persoas presas e salín dali dicíndolle que tuvera máis sensibilidade a alcaldesa de Vigo, que era la Corina Porro. E ele era o representante, o adaliz, o Breogán, do que estaba ali de bipartito. E sobre todo o tempo sacándose as pelusillas do traxe e pedíndome a min que fora o 25 de xulio a Plaza do Obradoiro, cando lle estaba dicindo que máis de 2.000 persoas en Galicia lles iban a quitar a prestación non contributiva. Perderon un momento histórico, os políticos siguen empeñados en que os pobres e ese tipo de políticas son cuestiones burocráticas. E hasta que non se den conta que hai que predicar co exemplo, pois habrá que facer como o presidente de Uruguai e ir vestido, non? Non foi sensível o bipartito, entón, con... Non só non sensible, sino que a nivel nos enterrou. Nos enterrou porque, vamos a ver, se ti estás nunha cadea e tes unha condea, pois ti te ciñes a unha realidade e sobrevives nesa realidade. O peor é que cando te abren unha porta lá ao fondo e vas camiñando contra ela e xusto cando estás a punto de chegar, xa cerran os fuciños. É mellor que non te genere unha esperanza. O sea, as esperanzas, hai posibilidades políticas moi serias de cambiar. A esta xente do barrio de Colla é heroico estar ali traballando. E canto movimento político non hai de esquerdas en Vigo? Un montón. Pero esta xente está máis sola que ca unha, igual que nós no barrio de Vite, igual que estades vos. O sea, si xa solo a nivel de militancia das universidades, en Santiago se produce eso. Nós salimos do barrio e vamos hasta o centro e hai xente falando de grandes cousas, pero ao barrio non veñen. Entón, que se non é unha crítica desde a esquerda de cales son os parámetros que hai, nos estamos saltando todo a toreira. E mentre tomamos un Martín Codas, dicimos, sí, mas eu concordo que non ten que ser así. Non, hai que ir o que fan en Latinoamérica, non? Que se vai ali. Por alusións, Daniel, queres? Non me sentín aludido. Non, para nada. Ao revés. Un trato exquisito e cando preguntaban se o coñecía, polo nome non me acordaba, e un trato exquisito e, de feito, os propios funcionarios foron os que permitiron que se seguira pagando a norma, pero el, como vicepresidente, perdeu a oportunidade de emitir un decreto donde se reivindicara que a esas persoas se lle pagaba. Pero sabes por que non teña ningún precio político? Porque eran persoas presas. E as persoas presas non votan. Os que van ao barrio de Colla non van ás concentracións. E as mulleres que están na súa casa non son as que van a apoiar o último mitin do último partido de esquerdas. Porque somos los nadies. Entón, cando se den de conta que somos un montón e que os presos e as presas son o único ser humano neste país que ten o dereito fundamental ao traballo, as manifestacións do 1 de maio tiñan que ser encabezadas polos presos e as presas deste país. Porque teñen o dereito fundamental ao traballo. Ou polos migrantes sin papéis. Non, están ao final de todo. E sí, hai algunos que le montan, lle dan un apoio. Como non haxe unha crítica desde a esquerda, non é abaixo de pé, é a dereita e a costado. Sí, claro, ten razón. O que pasa é que a esquerda, pois, non digo no caso do bipartito, sino a calquera proxecto de esquerda, bueno, é lóxico porque é o éticamente máis viable, non? É o que defendemos, o que estamos a defender todos, pero como que se lle carga dunha responsabilidade que parece que se lle exclúe á dereita ás veces. É obvio. É obvio. Porque ten toda a responsabilidade. Outro día, falando na miña aldea, falando da aldea, lle dixen, bueno, nós os que perdimos, e se levanta un e dice, e vos perdistedes? E dice, sí, o día a canción da Polla Récord. Somos os hijos que perdieron la guerra civil. A esquerda, teñas unha ideoloxía ou non, os que se sabe que tendría que ser o que dera o paso adiante. Pero estamos nuns parámetros de debate, a nos invitaron unha vez a falar nun foro nacionalista sobre drogas. E quen empezou me fixo moito neso, quen explicaba o acto dicía, na Galiza temos o licor café e o viño e la cocaína e la heroína son drogas del capitalismo. Por favor, que nivel de debate hai ahora mismo? Pero es que ahora mismo estos señores e esta muller están falando dunha cousa tan grande, tan fermosa, tan técnicamente difícil como é a renta básica e ninguén sabe de que vai a renta básica, un ou dous políticos. Pois para min é unha vergonza. Se non é unha autocrítica, é unha vergonza. Quería un pouco apuntar aí tamén, é dicir, os movimentos sociais teñen un papel fundamental na modificación
ou na proposta de modificación dos consensos básicos que despois deberían reflectirse no debate parlamentario. Me parece que hai que reivindicar que no Parlamento se discutan uns aspectos que teñen que ver precisamente cos principios cos que se construen e cos que se debe construir unha sociedade, non? Entonces, a proposta, por exemplo, da renda básica ten que ver moito con isto, con unha proposta que vai que incide no que serían as raíces do tema, é dicir, é unha proposta radical no mellor sentido da palabra, e, polo tanto, o seu lugar principal de debate ao final debe ser o Parlamento. Non sei se estades de acordo comigo. Sí, pero totalmente. Que a pobreza que hai neste momento de debate parlamentario a mí ás veces que me cabrea bastante, porque decir que aspectos como este que terían que ser... Non sei se vamos a entrar xa na renta básica, sí, eu teño unha sí, puntualización que facer, sí. pero bueno. No, fai a puntualización e despois moi brevemente María e Diego que... É simplemente no sentido positivo de que decir que debe ser algo que remova, que sirva para remover todo este debate dormido. En ese sentido creo que ten unha virtualidade enorme, pero eu quero insistir en que conceptualmente eu trateime de informar sobre este tema responsablemente sobre este tema e non ten nada que ver co da risga e co das rentas mínimas, é dicir que non unha quítate de aí que me poño eu, é dicir, non, posiblemente esa quítate ti de aí e quítate outro montón de cousas, pero que non é dicir, todas estas cuestións das rentas mínimas de inserción, da risga e todas que siguen ese modelo, poden ser un mecanismo perfectible, pode ser un mecanismo insuficiente, pode ser un mecanismo cutre, pode ser o que hai porque temos o país que temos a conciencia que temos e os orzamentos que hai, de acordo. Pero teñen unha función desde o punto de vista sistémico, decir, do que os servicios sociais, que é dirixirse precisamente ao núcleo duro do paro estructural, persoas afectadas por factores de exclusión, etc. E a renda básica ten unha vocación moito máis ambiciosa, é dicir, é un mecanismo de compensación da desigualdad radical e que precisamente incide naquilo que decíamos ao principio. Ten que ver, evidentemente, con esa distribución radical. Entonces, decir, non é que ás veces se dice, no, a renta básica en vez de da risga... Dicir que son cousas totalmente diferentes. Posiblemente a renda básica eliminaría, non? Corríxeme se estou confundido, pero as pensións, a risga, o paro... O paro como contributivo, o paro como non contributivo, a renda activa de inserción, as medidas de apoio na familia, non sei cuántas, as medidas de apoio a discapacidade, etc. Sí, estou de acordo na radicalidade da proposta, por suposto, porque, como dixen antes, é unha proposta que xurde de abaixo, da esquerda e de xentes precarizadas que viven nas súas peles e nas súas carnes a precariedade vital, xentes empobrecidas, com apoio técnico, isso sim, porque houve um momento que a intuição se teve que apoiar do conhecimento teórico e técnico de gente do mundo da economia crítica que dixera, bueno, é viável essa intuição, não? Ou seja, sim, é possível de trazer recursos, é possível estabelecer mecanismos para acometer essa reforma necessária para distribuir a riqueza. Não estou tão de acordo com que o lugar preferencial do debate é o Parlamento, porque, como dizem antes, ou seja, o Parlamento é um ponto deste percorrido de luta, não? Falava que para nós desembocar aí esse debate em algum desembocar, ponto, mas com uma base sólida, solidíssima de base, não? Com um movimento de base forte. Porque a proposta, nós não fazemos propostas, não formulamos para outras, formulamos para nós mesmos porque nos situamos aí, é o nosso jeito de estar no mundo, a entender que algo que serve para nós é algo que nos pode aglutinar a muitas outras, não? Para dar resposta a esse individualismo, a essa dificuldade de buscar uma ação política efetiva neste momento. Então nós entendemos que os direitos se arrancam, nada nos foi agasalhado, nunca os direitos se arrancam e os contrapoderes se vão criando e se vão empurrando na luta, não? No entrave direto com quem concentra o poder e, portanto, com quem está arriba. Nós entendemos que a renda básica tem o primeiro, desde o meu ponto de vista, também há outras posições, tem um potencial pedagógico muito grande
para colocar cuestións que saíron aquí, é dicir, qual é o papel do emprego, onde ficam toda a cadeia de trabalhos que não estão remunerados, mas que são necessários para soster a vida, o estigma da pobreza, a produção coletiva de riquezas, como fica o direito de cidadania, que parece que não, ou seja, se colocou aqui como de direitos tão fundamentais como a saúde, a dia de hoje estão excluídas pessoas que não foram, que não nasceram neste território. Então, o primeiro, potencial pedagógico, pero também a dimensão e as possibilidades de luta e de articular discurso e de articular ação política que supõe essa ferramenta. Diego, brevísimamente. Nada, estamos moi metidas nese proceso a prol da renda básica, entendemos algo moi clariño. Temos que crear forzas, ser intelixentes, ser creativos, movernos nós para conseguir o que moitas veces estamos berrando, non? Que temos dereito a unha vida digna. Pois ata aquí chegou o debate de Galiza no Cero. Moitísimas grazas por participar e esperemos que as vosas loitas e as loitas de todos pois conclúan con que acabemos con esta situación dunha vez. Moitas gracias. Pois xa.